esa bailadora qué bonita es, debuchando voltas na apuntado pe, na apuntado pe, na apuntado pe, esa bailadora qué bonita Benvidos a todos e a todas a Cinefilia. Oggi queremos comenzar o programma falando de Jesús Chichi Campos, una das figuras mais esquecidas da cultura galega. Foi galerista, humorista e un dos pioneiros do cómic galego, entre outros. O seu figlio, o realizador Nico Campos, acaba de estrear un documental sobre a súa figura, que ademais foi finalista aos últimos premios Mestre Mateo. Falamos con Nico sobre o seu pai e o proceso creativo que levou á realización deste documental. Jesús Campos, tamén coñecido por Chichi Campos, foi un tipo singular. Naceu na Laguna, en Tenerife, sendo o séptimo de 12 irmáns. Antes de ter un ano, a familia marchou para a península, primeiro en Madrid e logo asentándose na Coruña. Debuxante, humorista, político, galerista, guionista... Este documental foi unha idea que tiven xa para o 20 aniversario da morte de meu pai. E xa daquela non saíu para adiante, entón empecé a movelo para ver se podíamos chegar ao 25 aniversario. Non conseguimos chegar ao 25 aniversario, entón xa intentei tamén para o 30 aniversario. Tampouco conseguimos chegar para o 30 aniversario, pero conseguímolo para o 31. Podemos dicir que co da pandemia, pois, algo... un ano se perdoa, pero non, a cousa foi que eu estive buscando financiación de todo tipo para poder levarlo adiante e non daba saído. Ata que por fin entrou Tórculo, que nos financiou o libro, a reedición do libro Estampas do Mundo Elegante, co que sacamos aí parte do diñeiro para poder empezar a financiálo. Logo entrou a Fundación Luis Seoane cando para facer unha exposición tamén sobre Chichi, sobre meu pai, e eso foi o que nos deu xa case todo o resto de diñeiro que nos facía falta para sacalo, para poder chegar a un porto, polo menos, non? Como foi isto? Pois claro, eu sempre quixen reivindicar a vida e a obra de meu pai. Pero, claro, conforme me foron saindo as posibilidades de sacar primeiro o libro e logo facer a exposición, si que vin que son tres partes da personaxe e da obra que era mellor que traballasen en paralelo, non? Máis que tratar todos o mesmo. Entón, por eso, pois, dediquei a facer a exposición para falar da obra gráfica, dediquei o libro para facer a obra escrita e dediquei o documental a falar só da persoa. Un pouco para que a xente poida ir xuntando as pezas e facer algo, facerse unha idea un pouco máis clara ou non, ou mellor non queda clara, non sei. Pero, bueno, intentei que fosen cousas complementarias e non que se superpuxesen. Sobre todo, meu pai era un humorista, porque fixera o que fixera, sempre era con humor. Aí, bueno, incluso falaban no documental de que incluso facendo chapas para campaña electoral, para algunha campaña electoral do Partido Comunista, fixeron un eslogan moi bonito que era "O carallo cos caciques", que incluso Alberti logo citara e tal. El conseguía tanto na política como nos escritos que facía, como sobre todo nos debuxos, el sempre conseguía meter humor. Logo, o seguinte que máis lle gustaba, aparte do humor, era debuxar, porque non o lembro case sen unha pluma estilográfica ou un rotulador facendo debuxos.
en calquera superficie. Incluso nos seus últimos meses de vida no hospital, collías os vasiños estes de onde te dan as pastillas para tal, e iba decorando, se facendo debuxos, regalando por toda a xente da planta e todo eso. Non paraba. Os cómics que hacía tu padre, que se ven por aí montones, ya los hacían ellos aquí. Sí. E hacían con recortes de periódicos, hacían collages, non sabes? Sí. Noticias, bueno, todos os periódicos que había en mi casa, de Chichi, todos tenían bocadillos, sí, la cara pintada, todo. Ah, hai cousas bastante sorprendentes, a verdade, que... O que pasa é que se as conto agora, fago spoilers, hombre. No, sí que hai cousas que sí que me sorprenderon moito, xa que se ven no documental, claro, que a historia que quixen contar del, pero sí que hai cousas que me sorprenderon non exactamente del, pero sí da xente, porque ao final acabou quedando con que con que o documental mostra que a memoria da xente non é de todo fiable, e claro, porque cada un ve a feira por onde lle vai, e sobre todo porque a memoria é moi, moi pouco fiable. Entón, sí que me fixo reflexionar bastante sobre a fiabilidade do documental como xénero en sí mesmo. É unha cousa complicada. Porque sí que había cousas, por exemplo, da exposición... Había cousas que estaban escritas en sitios importantes que estaban mal de datas e cousas así, porque a xente pensaba que era en tal ano, pero claro, se acudes ao BOE, aí que é onde está escrito de verdade, non? E aí hai cousas que sí que me fun dando conta de que a xente tira de memoria e non o mellor método, de verdade. No fondo, un pouco unha crisis dos anos 40, que en vez de comprarme unha moto, fixe un documental, porque isto sí que foi ese pechar unha catarse completa e absoluta que me fai agora mesmo estar moitísimo máis en paz con o meu pasado e todo eso de catarse, pero funciona moitísimo, en serio, é guai, e ademais contamina menos cunha moto. A montaxe foi peliaguda, porque eu, para facer o documental, tirei un pouco das entrevistas que facía Quintero, o de, como se chamaba, o Perro Verde, como era outro programa, El Loco de la Colina, todo eso. Quintero facía entrevistas longuísimas, de 2-3 horas, para logo deixalo en 40 minutos ou tal. Pois eu fixen entrevistas de 2 horas, 3 horas, 4 horas chegou alguna. O sea, como tiñamos un presuposto moi, moi limitado, deixamos as entrevistas, deixeno na mínima expresión posible das entrevistas, da xente que me poidese tocar as mellores... Bueno, que me mellor coñeceu o meu pai en distintos momentos da súa vida. E claro, como xa tiña polo menos o día de grabación asegurado, pois en vez de facer unha entrevista de media hora, pois facía unha entrevista de 2-4 horas para poder rentabilizar un pouco. E sí, porque creo, xa fixen entrevistas en outros programas nos que traballaba, e sí que, por exemplo, para conseguir unha boa entrevista, creo que fai falla o de dedicarlle un tempo. Primeiro, relaxas o ambiente, vas por un lado, vas para outro, tal, para conseguir logo ao final que esa complicidade se note, non? Que a xente se poida soltar máis. Entón, claro, xuntámonos cunhas 12 horas, máis ou menos, 12, 14 horas de entrevistas, máis ou menos. E, claro, quedou en hora e media. A primeira premontaxe, por exemplo, para gravar isto, vender o libro que podía dar pasta para o docu, tive que pedir unha excedencia no traballo,
pero logo non claro, acabouseme antes de facer nada, empezar a montaxe. Entón, claro, eu estaba traballando polas mañás e polas tardes chegaba a casa e facía as premontaxes nas fins de semana e todo. Claro, primeiro eu na casa, pasaronme todo a baixa calidade, fixen unha premontaxe de... Bueno, íbamos facendo unha premontaxe, primeiro eu de isto é todo o que quero que quede, durábame como a peli esta de The Batman, de Robert Pattinson, 2 horas 45 minutos. Entón era como, vale, hai que quitar cousas, pero bueno, por o momento xa sabemos que 2 horas 45 están aquí. Foi empezar a ir quitando cos outros guionistas, con Marcos Estevo e Ana Ponte, axudáronme sobre todo a... pois isto sobra, isto non queda claro, isto como facemos, tal. Unha vez tiñemos xa un esqueleto xa decente de 1 hora 20, máis ou menos, que era xa en plan de aquí xa non podemos quitar máis porque non se entende, ou xa non hai cousas das que quero contar. Entón aí é cando nos puxemos a miralo e gravamos as miñas intervencións a cámara. Que a idea de ter as miñas intervencións a cámara era basicamente unha voz en off barata de facer e rápida. Porque é máis rápido eu falando a cámara que eu falando en voz en off con imaxes animadas. É unha, por unha cuestión de pasta, simplemente. E unha vez xa tiñamos todo eso, xa as miñas voces, as miñas presentacións metidas e tal, e cando pasamos a montaxe final, onde estivo outro compañeiro, Emilio Carral, aí dándolle duro, conmigo ao lado, dándolle o coñazo, móveme eso un par de frames para aí, encabálgame un pouco o audio e tal, non sei, empecei nesto un pouco de montador e son un pouco pejiguero nestas cousas. Pero bueno, ao final quedou. Emilio outro día volvín ver e todavía me fala. E lembra, eu sempre te vou querer. Que todo o mundo vexa este documental, que é maravilloso, que non é maravilloso, a verdade, pero a mí gustoume moito. É unha crisis dos 40, eu creo que bastante ben levada. Moitísimas grazas. Neste mes de maio volve a primavera musical do Cineclube Padre Feijó de Ourense, unha actividade que o Cineclube organiza cos locais máis emblemáticos da música en directo da cidade. Imos a repasar as películas programadas xuntos. Papa was a copper and a mama was a hippie. In Alabama, she was bring a hammer. Price you gotta pay when you break the panorama. She never knew that there was anything more than gold. What in the world does your company take me for? Buddy, you're a boy, make a big noise. Playing in the street, gonna be a big man someday. You got spot on your face, your big disgrace. Kicking your can all over the place. Singing, we will.
E agora imos a facer un repaso das películas programadas na carteleira do cinema comercial e nas plataformas digitais. Se han separado 19 estados. El ejército estadounidense intensifica su actividad. El presidente asegura que la insurrección será sofocada de inmediato. Alex Garland volve ao fine con Civil War, fotografando un vindeiro moi próximo con Estados Unidos sumido nunha guerra civil. A pesar das premisas, Civil War non é un filme politico, mais ben a historia dun grupo de reporteiros, fotógrafos de guerra, que emprenden unha viaxe desde Nova York a Casablanca, antes da chegada das forzas rebeldes. Kirsten Dunst, Kaylee Spaney, Wagner Moura e Stephen McKinley interpretan uns fotoxornalistas de diferentes xeracións. Levanos nunha viaxe on the road ás liñas do fronte, a captura dos instantes que describan horror bélico. Garland abandona as especulacións filosóficas que acompañaban os seus anteriores traballos, pero sí abre unha reflexión profunda sobre o papel da imaxe na prensa hoxendía. E deixa claro que a falta de liberdade na prensa está entre os factores de desequilibrio dunha sociedade democrática. ¡Corre! Que Dios bendiga a América. Hola, hola. Tashi Duncan va a hacer millonaria a toda su familia. O director italiano Luca Guadagnino volve ao Fines con Rivales, un triángulo amoroso interpretado por Zendaya, Josh O'Connor e Mike Feist. O film converte o tennis nunha experiencia orgásmica, através dunha estética visual que oscila entre o clásico e o vanguardista. Pero máis aló dos logrados resultados técnicos estéticos, Rivales é unha película que fala das relacións humanas, das frustracións, dos desexos e do poder. É un filme construído sobre saltos temporais que acumula derrotas e cicatrices, ata chegar ao desafío final. Sen dúbida, Rivales é un dos filmes que máis dará que falar este ano. No está enamorado de ti. ¿Quién te ha dicho que quiero que alguien esté enamorado de mí? Me alegra verte emocionado por algo, aunque sea por mi novia. La entrenadora de Art es Tashi Donaldson, que también es su mujer. Juego por los dos, Tashi. A lo mejor te preocupa que pudiera haber estado con alguien como yo. Eso fue hace mucho. Sí, hace mucho. Te quiero. Lo sé. No sabes lo que es el tenis. Es una relación. Hemos vivido algo maravilloso juntos. ¡Vamos! Estoy cuidando de mis pequeñines blancos. Supongo que lo tenías planeado. Esta parte no. Está xusto metade en Galicia e metade en Portugal. Con máis cuñados, o polifacético cineasta e documentalista galego Luís Avilés realiza un sorprendente debut no xénero da ficción cómica. Este sequel repite o reparto artístico da película anterior, unhas caras moi coñecidas no noso audiovisual, mantendo a peculiaridade de ser un filme coral e actoral. Como no anterior filme, Máis cuñados, mantén visible a súa denominación de orixe ourensá e desenvolvese nunha das festas máis emblemática da provincia, o Entroido. Máis cuñados é unha comedia de enredo, moi disfrutable, que flúe estupendamente e con moito humor. É cine familiar feito desde Galicia. E ten todos os ingredientes para converterse nun dos éxitos en taquilla do cinema galego deste ano. Ven como se llegaran carne viva. ¡Ay, no, brillan! ¡A qué más da! ¡Ay, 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 q
fijen eu, gilipollas. Traca, traca. ¡Eres unos matadores! ¡Que de este seguimos los tres! ¡Sos! ¡Nos! ¡Los tres! ¡Juntos! ¡Levantei as mãos! ¡Tú no, estúpido! Muchas gracias a todos y a todas por seguirnos. Vémonos la semana que viene, aquí en Telemiño. Mientras tanto, como siempre, ¡buone visioni! Esa bailadora qué bonita es, debuchando voltas na apuntado pe, na apuntado pe, na apuntado pe. Esa bailadora qué bonita.